houbo polo 15 de agosto aproximadamente nesta localidade. Un día enterámonos de que había un circo con animais salvaxes, exóticos, nas inmediacións da canle Cuarta. Viñamos preguntar ao Concello, parece ser que pedira unha autorización telefónica de instalación en ese lugar, dicindo que non tiñan animais, que era simplemente un circo, un espectáculo, e que non iban facer ningún tipo de función. Durante esa fin de semana, ese circo fixo funcións, ese circo tiña animais, e queremos saber quen o deixou instalarse aí, por que, sin licencia, por que se lle permitiu facer funcións sin licencia, e por que se frixiu a moción que adoptamos neste pleno de declaración de As Pontes Vila Libre de Circos con Animais. Tamén apuntar que a Xunta de Galicia está tramitando agora unha lei que proíbe os circos con animais en Galicia. Entón, para que, por se acaso, se volva a repetir esta situación, que o teñades en conta. Contesto eu, porque coincideume que esa semana estaba eu de alcalde en funcións. Foi a miña sorpresa a mesma que todos, se mal non recordo, o luns 14, porque además metiches por escrito unha pregunta acerca do tema este. Eu dixenche que tiña totalmente desconocemento e así me puse en contacto cos funcionarios que habitualmente son os que tramitan este tipo de permisos para decir porque non se me había comunicado ningún tipo de instalación do circo ou se tiñan autorización pertinente, e o mismo que acabas de trasladar ti o que me trasladan a min. Simplemente houbo un contacto telefónico por parte desta xente dicindo que habían comunicado autorización, habían solicitado autorización, perdón, pero aquí no Concello das Pontes non existía tal autorización. Naide lles autorizou, montaron por súa conta de riesgo sin naide sabelo. É dicir, eu o primeiro sorprendido igual que os demais. Pero daste de conta que iso non pode volver a pasar, porque non pasou nada, pero imagínate que no espectáculo pois hai un accidente ou un animal salta ao público. De quen é a culpa? Porque a policía non foi ali a pedirlles a licencia? Entendo como o habitual, as poucas veces que veñan os ticos ao longo do ano aquí, que dan por feito que se pide o permiso, que teñen a autorización, e foi un cúmulo de circunstancias que creo que se viñan a montar un sábado e o lunes xa se estaban indo pola mañá. É dicir, coincideu ese fin de semana, o viernes chamaron a última hora, e non houve forma de eso. Eu creo que foi un cúmulo de circunstancias que se deu por feito que debían ter permiso, e aquí entendo eu. É dicir, que o único que, cando foi hasta ali a policía o lunes pola mañá, se estaban desmontando o país. Bueno, pero que pasa, que a policía non traballa o fin de semana? Sí, pero podese dar, o que te digo eu, o permiso tramítano varios funcionarios, pode dar por feito que eso non teñe maneira o fin de semana de saber se tiña o permiso ou non tiña permiso. Bueno, pois a ver se procurades que non volva a ocurrir. Sí. A colación desto tamén, a nós tamén nos preocupa a situación, pero preocupanos máis porque estaba instalado ao lado do heliporto. É dicir, se ten que haber unha emerxencia, ten que vir o helicóptero ou algo, onde iba a aterrizar? Porque o que temos entendido é que cando se autoriza a poñer ali o circo, cámbianse as coordenadas e mandas o helicóptero ao campo de rugby ou por ali, non? Me parece. Pero en este caso non estaba comunicado, co cal a situación ainda se podría agravar bastante, non? Home, estamos falando dun circo. Nos podemos entender que algún de vós pasee máis por unhas zonas que por outras, non vexe as cousas, non seña a súa zona de afluencia e demais, non? Ora, iso é difícil de que pase desapercibido, non? De que pase desapercibido. Co cal, bueno, alertar tamén desa situación e que se adopten as medidas necesarias para evitar que pase. E ao mesmo tempo, nos faríamos tamén un consello, non? Bueno, perdón, un rogo. Se alguén ten que cambiar de coordenadas, en todo caso que seña o circo e que non seña un helicóptero sanitario. Totalmente de acordo.
Bueno, ademais, se instalaron ali sería porque alguén lles dixo que se instalaran ali, porque normalmente os circos instalanse en outro lugar. Mira, xa che está dicindo, se non tiñan licencia que non tiñan autorización, e se non tiñan autorización é que naide lle la deu. E, polo tanto, instaláronse pola súa conta de risco. Obviamente, non se pode comunicar o traslado tampouco do tema do helicóptero porque non tiñamos coñecemento de que se instalaba ese circo. Dices, a policía non foi por ali? Pois non, a policía seguramente viu o circo, entendeu que se estaba instalado ali, que tiña todos os permisos, como che di Alén, era fin de semana, era difícil comprobalo, e naide non houbo tampouco ningunha denuncia. É dicir, se en ese momento hai unha denuncia que alerte de que hai un circo aí colocado e que pode estar sin licencia, pero, bueno, deuse esa mala circunstancia, ese punto que non houbo, era fin de semana, eles din que sí, que teñen autorización a través dunha chamada telefónica, non sei con quen, nin sería con algún funcionario, entendo, polo que estades dicindo agora, que o descoñecía. Pero bueno, pero naide lles autorizou, o sea, fixérono pola súa conta e risco, porque ilegalmente, en canto se tuvo coñecemento deso, se actuou, pero xa non estaban, acababan de levantar. Vale. Houve unha denuncia da Asociación Animalista Libera, pero, bueno,